Chama esta planta que está aquí? Camelia. Unha camelia, que é a flor típica de Pontevedra. É unha flor que ven de China, unha planta que ven de China, de Japón e de toda a zona do sur de Asia. Bueno, pero aquí en Pontevedra se dá moi ben porque o clima que temos aquí gustalle moito. Entón, o que vamos a facer é plantar esta camelia neste buraco que cae aquí. E o que vai a ser os cuidadores da camelia. Esta camelia é como se fora a vosa. Mientras estedes no cole, hai que cuidala, hai que regarla, hai que vixiarla para que no recreo non lle fagan danos de máis nenos. Vai a ser a vosa camelia, de acordo? Bueno, pois entonces vamos a empezar ahora a facer o proceso de trasplante. O que empezamos facendo foi o buraco, que xa o fixe eu outro día. E agora que hai que quitarla da maceta, hai que prepararlle as raíces, hai que metela dentro e tendes que botarlle a terra e despois regarla un pouquiño, que para eso están as dúas regadeiras. Vale? Por orden todos vamos a tirar un pouquiño de terra dentro. Vale? Toma, ahora grabas ti. Sí. E ahora... Se feda. Hola. Y ahora esta tierra...
Thank you.